Pedra en extremis do Lugo, xogabas o minuto 93, córner que lanza Pablo, ya aparece o oportunismo de Rubén Durán. O proxecto de Fonsi comeza con sufrimento, pero con 3 puntos. Mal partido no Couto entre o Ourense e o Marino. A mellor oportunidade foi para os visitantes por medio de Rubén Suárez. Con goleada rematou o partido entre o Fuenlabrada e o Pontevedra, 2-4 a prol dos granates. Adrián Quintairos marcou o 1-0. Igor puxo o primeiro empate aos 15 minutos. No minuto 26, Quiquín marcou o segundo gol para os locais e antes do descanso, tras un penalti do portero local Sierra a Gato, vai chegar o segundo gol Granate, obra de Igor. Na segunda metade, os de Xavi e Gracia marcarían 2 novos goles. Charles, de xeito espectacular, o 2-3, e Igor pechou a conta goleadora co seu terceiro gol, cuarto para o seu equipo. 3 puntos para o Pontevedra e algúns máis, 15 para a Cabeza de Bermudo. Pois, polo que me dixeron, seguramente máis que os que vamos ternos na Liga. Cantos? Sí, parece ser que foi bastante, sí. E no primeiro derbi galego desta segunda B, o filial coruñés derrotou o Celta B por 2-1. O primeiro gol de penalti marcou Iván Pérez. Empataría para os olívicos Joselu e o 2-1 definitivo chegou no último minuto de partido. O autor do gol, Pita.